Moi boa xente, hoxe estamos en Calo, no municipal de Rebordelo. Aquí o vedes, onde se vai xogar un auténtico partidazo. Primeira autonómica, grupo 2, Calo Cacheiras, segundo contra cuarto. Emocionantísimo, imos ver que pasa. Mentras Rebordelo se enchía, puidemos falar con Sara e Lúa, dúas voluntarias de Man Project. Esta ONG colabora co Calo nos seus proxectos en Kenia. Hoxe recadan fondos para realizar máis actividades solidarias no país africano. Somos Man Project, que somos unha ONG formada por persoas voluntarias de diferentes ámbitos laborais. Traballamos juntos colaborando con unha asociación local que está en Kenia. Fixemos moitas actividades fai pouco ali, tamén con dous chicos do Calo, que axudaronos un montón a facer as actividades de fútbol e de ocio cas familias. A vir a Kenia e traballar con nos alí e cos nenos, facendo un campus con os nenos máis pequenos. A idea era anualmente ir traballando con eles. Eso, a idea é seguir ca relación e traballar un pouco xuntos daqui a futuro. Todos estes produtos fixerono as nais porque levamos ali unha máquina de costura e a verdade que cosen super ben, teño moitísima man. E temos neceseres, hai camisetas, esta de feito é feita por elas. Tamén vendemos coleteros, bolsos e moita roupa. Creo que vai ser un partido chulo, sobre todo porque vai haber un ambientazo. Eu creo que ter este ambiente en primeira autonómica é un privilexio. Temos unha grandísima afición e pase o que pase, pois o ambiente vai estar, está claro. Xusto antes de que comezara o derbi, o Calo presentou o seu novo himno, Como o lume do San Xoán, e nós tivemos a sorte de poder falar co seu autor, con Marquiños. Podo andar o que é o Calo Genuine, pois é unha cousa que a mí me toca como moi de cerca tamén, non? Por motivos familiares. Entonces simplemente me comentaron, dixeron, oye, Marga Troña, faz unha cancioncilla para o Calo, ti que sabes que nos levou moitísimo tempo, moitísimo esforzo facer pues este equipo, poñelo a andar e tal, porque Calo é un equipo modesto pero comprometido. Un himno no que estivera implicado a maior parte da xente, non? E implicamos tamén nos coros a xente dos equipos masculino, femenino e femenino. O Calo ten os valores do deporte, xa por suposto, pero tamén da tradición, da música, do baile tradicional e tamén da vanguarda de romper barreiras que sempre fai o Calo.
Pero Calo en medio campo sigue 0-0. O balón que pasa por el Cacheiras, cuidado con Alex. Balón espalda de defensa. Balón para Lucas. En Carapaz. Lucas dentro de área. Lucas. Gol. Cacheiras. Para camiñar, holograma vestido de napalm. A xente que non vista igual, estou seguro en ningún lugar. Vexo as sombras brillar. De momento, neste emocionantísimo Calo Cacheiras, as espadas en todo lo alto, o que sí, é que hai moita intensidade, moitos choques, moitos golpes, partido moi duro, moi emocionante. Amigos van a entender. Teño lume para facerte arder. No preguntes se che vai doer. Vexo as sombras brillar. Holograma, la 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 la. Holograma, la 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 la. Holograma, la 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 la. Holograma, la la la. Córner, Ferro sendo para o córner, toca yo outro Estro, Denis en área, Vipi, gol, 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 Mira o saque de banda, Pode ser unha das últimas, minuto 90 en Rebordelo, empate a 1, pode desequilibrar o Cacheiras, vai a buscar a Bachada, aí vai o centro, aí vai o córner, Manu, gol, Manu Amonde, no 90, Manu marca o Cacheiras, gol, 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 gol. Sí, no, contentísimo. A verdade é que pelexamos moito. O gol que nos marcan é claramente un fallo noso, un partido moi igualado e encontrámonos ese gol, pero bueno, creo que pelexamos ata o final e penso que é merecido. É un placer xogar
xa non neste campo, sino con toda a xente, tanto os nosos como deles, foi un partidazo, un ambientazo e o partido resolveuse, creo que da maior maneira, non houve problemas e que estemos os dos equipos nesta categoría, incluído o Praíña, é moi bonito, e máis se estamos pelexando polo ascenso. Xa que estamos aquí, hai que ir por todas, tentar creo que quedan 4 partidos, ganar os 4 partidos e intentar meternos na fase de ascenso ou se quedamos primeiros, hai que ir por todas. É un momento duro porque é o que diste, estábamos apretando, estaba máis cerca o noso gol, nun corner xogada balón parado, que sabíamos que tiñan peligro nesas xogadas, pois métennos, pero bueno, hai que seguir porque ao final dependemos de nós, quedan 4 partidos, estamos vivos para meternos na fase, nós estamos un punto por diante deles, dependemos de nós, e ao final o que nos quedamos é con ver o campo cheo, foi un ambiente da hostia, estrenamos o himno, os rapaces e as rapazas apoiándonos todo o tempo, así que ao final o que nos quedamos é con isto. Ao final no deportivo é unha derrota, non queda outra, pero hai que levantarse, pero desde logo que no social é unha victoria increíble, porque isto que se está construindo en Calo é o principio, sabes a edad que teñen estes rapaces, estas rapazas, que, bueno, queda moito por diante, eles son o futuro, así que temos moito no social, unha victoria increíble.